Bueno, imos comezar co circuito número 2 da ficha que estábamos facendo agora durante estes días. Entón, este é o circuito que imos montar e é importante ver unha cousa, que se o comparo co 1, vale? Si agochara esta parte dereita de aquí, pois o circuito 2 é exactamente igual que o circuito 1. O que pasa que o circuito 2 a maiores ten outra resistencia e outro LED exactamente colocados igual que aquí. Moi ben, pois vamos ver eso no Tinkercad. Entón, desde os circuitos que tedes, eu teño máis dos que teredes vos, supoño, pero o que imos facer é replicalo desde o circuito 1. Se é a mesma cousa repetida, pois xa aproveitamos o que tiñamos feito do circuito 1. Entón, no meu caso, era este tucho básicos 01, así que se pincho aquí no engrenaxe este de aquí, me dá a opción de duplicalo. Ao darlle a duplicar, pois simplemente vai crear unha copia exactamente igual co nome copia. Este voulle cambiar agora, en canto cargue, a línea xa vedes que está un pouco máis saturada do habitual. Vou aquí no título e en vez de copy of tucho básicos 01, xa vamos a poñer tucho básicos 02, vale? Ben, pois agora o que dixemos, o circuito eran outro LED e resistencia en paralelo co anterior, é dicir, que isto que fixen aquí o vou voltar a facer exactamente igual, porque vemos que a resistencia vai por un lado positivo, o outro lado da resistencia vai ir a un LED e ese LED vai acabar en negativo. Así que imos alá, simplemente, eso non, o que vamos a facer é unha resistencia, damos a volta e lembramos que tiña que ser de 330 ohmios, 330 ohmios, non kiloohmios. Vedes que a cor xa é laranxa marrón, que é a correcta. E agora, o mismo que fixen aquí, pois un cable de positivo hasta esa resistencia, como está pinchado no positivo vermello, digo sempre. Ahora, o LED, a patilla positiva, se conecta coa resistencia que hai aquí, coa salida da resistencia, que viña de positiva, a corriente xa entra por aquí, pasa pola resistencia, chega ao LED, outra vez ao LED, e o temos aquí, e o único que nos falta é leválo para pechar o circuito a negativo. Cables que se pinchan en negativo en negro. Listo, con este teño o exercicio básicos 02. En paralelo, de positivo hasta negativo, pasando por unha resistencia e un serie en LED, e o mismo neste outro ramal, por así decirlo. Gardades e enviades como o anterior exercicio.